Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Xos Antón López e de Javier Sánchez Agustino. Incorpórase á mesa o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Hola, moi ben. Benvido un xoves máis. Gracias. Como sempre, con pouco tempo para os asuntos que nos deixa a actualidade a marxe da actualidade local, na que xa abondamos na primeira parte, pero imos facer o que poidamos, e o que nos toca, naturalmente, é facer balance do que deu de sí o debate sobre o Estado da Nación que se celebrou onte e hoxe no Congreso. O Goberno e o PP creen que Rajoy sae reforzado desta cita. O PSOE ve un executivo máis débil, en particular polo caso Bárcenas. Tamén se lle preguntaba hoxe o presidente da Xunta por como viu a Mariano Rajoy. Estas foron as súas palabras, logo comentamos na mesa. Hai un presidente do Goberno que lle dice a verdade da situación á nación e, polo tanto, hai realismo, hai prudencia e hai esperanza. Hai realismo porque contou as cousas como son. E hai prudencia porque neste momento España todavía sigue nunha situación desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social moi comprometida. Seguimos estando na unidade de cuidados intensivos como país e hai esperanza porque hai determinadas síntomas de mellora da situación económica, laboral e social de España. É un discurso realista, prudente, con esperanza, di Feijóo. Non sei se concordades con el, se vichedes ben a Rajoy. El saiu contento, viuselle contento o sair do debate. Quen ganou a cita? Rajoy ou Rubalcaba? Que é a pregunta que se fai sempre. A ver, Luís. Sí, pero bueno, eu creo que eso, como é moi subxetivo, pois non ten demasiado valor decir quen gañou así, porque non gaña ninguén. O sea, nos debates, pois si o fan ben e o fan ben todos, pois gaña a democracia. Bueno, pois que non fixo mellor para ti, a ver, que non fixo mellor? Rajoy fixo ben, Rajoy eu creo que o fixo ben, ou polo menos o fixo mellor do que se esperaba. Eso eu creo que coinciden todos, incluso... Seguramente el tamén, non? E el tamén, porque se lle notaba, ademais, se lle notaba durante todo o debate, e hoxe mesmo que parecía que se sentía cómodo, moi cómodo, subindo á tribuna, non só contestando a Rubalcaba, sino a todos os demais, e contestou a todos, e as réplicas, e todo eso, e entrou prácticamente a todos os temas, o sea, el se encontraba ben, e é que lle saliu, eu creo que fixo un bon discurso pola mañá, moi preparado, o primeiro seu discurso, onde tocou os temas fundamentais, sin negar as cousas como estaban, sin negar a situación, que tamén o dixo claramente, e entonces aí consigo. E despois, claro, Rubalcaba para min tuvo un problema moi grave que eu creo que lle afectou a súa, que foi a declaración de Pere Navarro sobre a abdicación do rei, que eso non debería... Que o pillou seguramente por sorpresa, porque non creo que contara nin imaginara que lle podía facer... Dirixentes do PSOE hoxe mesmo decían que non sabían nada, dirixentes do máximo nivel, o sea, non sabía nada. Entonces eu creo que eso lle tuvo que afectar a hora de facer o seu discurso, e notábase. Víchelo despistado, o mellor. Todo empezou ben, pero ao final casi non sabía nin como rematar, ni como rematar a súa intervención, a primeira intervención. Entonces tuvo ese problema engadido que, claro, é difícil defender unha persona que estuvo nun goberno anterior e nun goberno que rematou nunha situación mala. Xa non sei se por culpa do goberno, eso neste momento dá igual, se por culpa dese goberno ou non, pero a cuestión é que o goberno socialista rematou cunha situación de España, a situación de España era mala, bastante peor de cando a colleu, e entonces é moi fácil para o que está ahora dicir, oiga, é que eso é culpa súa, non? Entonces, eu creo que... Pero Rajoy, o que pasa é que moita xente daba xa a Rajoy por perdido, por amortizado. Sí. E aí se demostrou que non, que Rajoy, o mellor é que non o coñecen, pero Rajoy é que leva moitos anos e ten, eu creo que lle quede ainda corda para rato, non? A ver, Xos Antón, dame que vai facer unha lectura distinta, que viu un debate diferente. Eu penso que hai dúas realidades. A realidade do Congreso e a realidade da rúa. Bueno, pero aquí estamos falando do Congreso. Son cousas distintas, non? Da rúa xa sabemos todos como está. Eu, por exemplo, hai dúas cousas que quedei abrallado, non? Con do discurso do presidente do goberno, non? A primeira é que dixo: non cumplín os meus compromisos programáticos, pero sí cumplín co meu deber. E eu digo, o compromiso, o deber dun político é precisamente cumprir os seus compromisos programáticos. Porque unha persona non pode dicir unha cousa para chegar ao goberno e depois, non, agora fago outra. É que as circunstancias son distintas. Non.
baixo o que eu entendo por democracia, eso non está ben. Entonces, que é o deber? Porque eu poño sempre o mismo exemplo. Qual é o deber dunha persona que vai ao banco e ten unhos aforros e cambianlle as preferentes e ora dicenlle que xa non ten aforros? Qual é o deber? Vou omitir qual é o deber, porque o mellor o deber non sei cual sería. Ou qual é o deber dun pai que queda no paro e que non ten cartos, non ten nada e ten que darlle de comer un fillo? Qual é o deber? Entrar nun supermercado, coller a comida e darlle de comer aos seus fillos? Claro, isto hai que meditalo moito e sobre todo dende a presidencia do goberno. É dicir, o deber dun político é cumplir o seu programa electoral. E non o digo eu, é dicir, Rajoy dice que non cumpliu os seus compromisos. Eso sí, cumpliu co seu deber. E despois fala de que en España non hai unha corrupción, ningún problema de corrupción, que non... Claro, que isto é increíble, é dicir, nestos momentos en España, e cualquera que estamos na rúa, vemos de que hai unha desacreditación e unha falta de credibilidade da política, dos políticos e das organizacións políticas enorme. Entonces, por exemplo, no caso Bárcenas... E rematamos. No caso Bárcenas, é dicir, claro, é que un partido político non pode decir, é que vostede xa foi... xa tuvo o seu caso de corrupción e a xusticia xa dixo que vostede financiouse ilegalmente. Sí, e xa foi xulgado e seguramente xa perdeu as súas eleccións por ese motivo. Pero é que Bárcenas parece que non existía. Bárcenas parece que non estaba en ningún sitio, é dicir, que foi unha persona que apareceu por aí. Por eso digo eu, si queremos ser creíbles e si realmente queremos facer... Remato. Un acto de transparencia, verdad? E de dignificar outra vez a política, non se poden facer esos discursos, vai o punto de vista meu. Meto vos presa porque non me queda outra, que temos pouco tempo. A ver, Javier. Pero que abriu tantos melóns que... A ver agora como os comemos. Vamos a ver, nun debate destas características, evidentemente, pois, se preguntamos as hinchadas de cada quen, chegamos á conclusión de que cada quen din que ganou o seu, non? É dicir, no Partido Socialista dirían que gañou o debate Pérez Rubalcaba, no Partido Popular, pois que o ganou Rajoy, evidentemente. Pero, bueno, creo que o importante dun debate sobre o Estado da Nación é quen convenceu máis a opinión pública, non? E quizáis eso sexa o importante. Hai que partir da base que tanto Mariano Rajoy como Rubalcaba son dos bons parlamentarios, non? É dicir, creo que Rajoy é unha persona que no Parlamento desenvolvese extremadamente ben, e a min pareceume onte que estuvo notable. Pero tamén é certo que Rubalcaba é unha persona extremadamente didáctica, non? Creo que ele era profesor e sabe perfectamente buscar sempre metáforas, exemplos, argumentos que reforzan o seu discurso. Pero a min pareceme que errou o tiro o Partido Socialista por unha razón. Creo que justamente porque creían que iban a ser capaces de centrar o debate na corrupción, no caso Bárcenas, justamente creo que a importancia das cuestións das que falou Mariano Rajoy pois chegaron a monopolizar ou protagonizar o debate por riba do fenómeno da corrupción. É certo que a corrupción é unha parte do debate do Estado da Nación, pero non é o todo do debate do Estado da Nación. Hai que coincidir en que, evidentemente, hai cuestións importantísimas, como é a corrupción, pero tamén hai outras cuestións tamén moi importantes, e non podemos dedicar un debate do Estado da Nación simplemente ou totalmente, absolutamente, á cuestión da corrupción, que é importante. Quizáis tiñase que ter falado máis, pero é certo que os dous falaron de chegar a acordos en canto a medidas para tomar sobre a corrupción. E logo vostede, cando fala de que Mariano Rajoy din que, bueno, que incumpliu parte do seu programa porque tiña un deber e porque as cousas eran de outra maneira, creo que argumentou perfectamente cal era a razón das medidas tomadas por riba das decisións ou das iniciativas que tiña recollidas no seu programa. Explicouno ben, e creo que se entendeu perfectamente. O que pasa é que entendo que a oposición, en estos casos, quere ter un programa electoral como un corsé. E eu entendo que un programa electoral é unha guía, pero non ten que ser un corsé, non ten que ser un catecismo, e vostedes, lóxicamente, unha vez máis, con ventaxismo, pois se elevan a catecismo o que non ten por que selo, non? É dicir, non é un dogma de un programa electoral, sobre todo nas circunstancias que estamos vivindo, e sobre todo, nunhas circunstancias onde cada vez máis se demostra que as decisións que se toman en Bruselas, as decisións da Unión Europea, como dixo Mariano Rajoy, son cada vez decisións non de política exterior, senón xa de política interna. A ver, máis cousas brevemente.
Sí, no, é o mellor como prova de que Rubalcaba non estuvo ben é que agora Xosé Antón defendía moito mellor os postulados do PSOE que o propio Rubalcaba. Estaba debatindo aquí directamente con Rajoy. Pero A bueno. ti convencíache máis, entón, Xosé Antón. Sí, claro, eu conocía máis que onte Rubalcaba cos seus argumentos. No, que a ver, eu creo que Rubalcaba, a parte do que comentei, que eu creo que lle afectou, non, coñecer eso ao mediodía, esas declaracións de Pere Navarro. Claro, é moi difícil propoñer cuestións que ti cando estabas no goberno, inda que el non estuvo na última etapa do goberno, pois ti máis ou menos fixeches o mesmo, non? E o mismo que acusabas ao mellor a Rajoy, no caso ese dos incumplimentos, pois tamén se lles poden acusar ao goberno anterior, o de Zapatero. E o propio Zapatero decía, farei isto, cósteme o que me coste, non? Cósteme o que me coste porque o teño que facer. E se o teño que facer, é o meu deber facelo. O sea, e entón eu creo que Rajoy nese caso mantén a mesma posición. Eu non quería facer isto, pero véxome obligado a facelo. Eu creo que eso explicou bastante ben. Creo eu que xa non valoro se está ben feito ou non está ben feito, pero como estamos facendo unha evaluación do debate, eu creo que esa parte explicou ben. Explicou ben, foi moi claro no tema da corrupción. Non entrou a falar do caso concreto Bárcenas, pero sí propuxo unhas medidas que aí sí foi a única realmente medida que propuxo así de forma directa para chegar a acordos, e creo que o PSOE, bueno, polo menos está aberto a telas en conta, incluso dice que moitas das que propuxo Rajoy xa as propuxeran eles tamén. E aquí o importante para min é que o próximo mércores, creo que é o próximo mércores, que é cando se deciden, cando se fan as resolucións, que aí cheguen realmente a acordo, e sería importante que chegasen nesto, aí sí sería moi importante, que chegasen a un acordo no tema da corrupción, en como loitar contra a corrupción, e despois ao mellor tamén algunhas cuestións económicas, que xa vexo máis difícil, pero aí sería o gran éxito do debate para todos sería que ese día chegasen a algún acordo, non? Hai cousas que, a ver, eu vou entrar en tres cousas concretas. Por exemplo, o tema do déficit. España ten máis débeda pública que cando chegou o goberno Rajoy, con todos os recortes que se fixeron, hai máis débeda pública que cando colleu o goberno. E o déficit, por exemplo, o déficit mentiu, porque el dixo que estaba nun 6 e pico, pero non lle incrementou o 1,5%, verdad, do rescate aos bancos. Entón, temos un déficit que está nun 8 e pico por cento, máis de cando o colleu. É dicir, este tipo de cousas, estos xogos, verdad, que se fan, bueno, pois aí xa non dixo toda a verdade. E despois hai outro tipo de cousas, por exemplo, un segundo caso. Estarse propoñendo, baixo o meu punto de vista, unha contrarreforma á política dende o propio goberno. A autonomía dos entes locais, por exemplo. Estamos vendo ahora que hai alcaldes, verdad, do propio Partido Popular que dicen, oiga, a ver, esto vamos a debatirlo, Claro, deso non se falou absolutamente nada. E o mellor, o que se está falando, non se falou tampouco, pero nesa propia reforma dos entes locais estáse fomentando as diputacións. É dicir, estos sí que son debates importantes, porque aí sí que están en xogo moitísimos cartos que o mellor, pois reformando, verdad, e descentralizando, aplicando a propia Constitución, verdad, o sistema que temos, pois o mellor sí que aí recortamos tamén. É dicir, hai cousas e despois en medidas económicas. Volvemos a falar das facturas do IVA. Bueno, pero é que eso, levamos un ano con eso. Xa se iba a facer antes. Hubo tempo, verdad, na lei de presupostos para facelo. Non se fixo. É dicir, eu penso que realmente non se pode escudar nin na herencia, nin en Europa. É dicir, ten que gobernar, e ten que gobernar na realidade. E, por exemplo, hai unha cousa que dixo clarísimamente. A ver, a última. E remato. O tema da dación en pago. El dixo claramente que non falou do tema todos dos desafiazamentos. E na dación en pago dixo claramente que eso era un risco, verdad, para a propia banca e para o propio sistema, non? Bueno, son temas claves. E aí os abogados, pois, temos moitísimas dúbidas en como facelo. Ahora ben, é un tema que preocupa, e é un tema no que están morrendo, hai xente, estamos vendo casos dramáticos, e hai que diferenciar tamén a palla do trigo, pero e non falou prácticamente nada deso. Bueno, eso é o que lle está preocupando a xente na rúa. A ver, Javier. Sí, afondando un pouco con algo que dixo Luís,
evidentemente, cando un político tivo responsabilidades de goberno en anteriores legislaturas e ten que enfrontarse a un debate sobre o Estado da Nación, pois eso, que duda cabe que é unha rémora porque o contrincante ten no fácil, é dicir, recordarlle o seu pasado político está moi fácil, pero eso tamén poderíalle pasar tamén a Mariano Rajoy, que tivo responsabilidades de goberno noutros gobernos. Unha etapa boa. Pero foi unha boa etapa. Por eso, neste caso, parecía que Mariano Rajoy tiñao un pouco máis fácil. Pero incluso Rubalcaba, nunha expresión que creo que se lle escapou, pero logo quiso facer unha idea forza desa expresión, pois demostrou que eso era verdadeiramente unha rémora e que Rubalcaba é unha rémora para o Partido Socialista. Cando dixo, maldita sexa, porque non fixemos isto, o tema dos desahucios, porque non o arranxamos cando estábamos no goberno. É dicir, eso é unha clara expresión, é tremendamente expresivo, unha demostración, un recoñecemento da súa incapacidade no seu momento para tomar unha decisión que hoxe está traendo infaustas consecuencias. Por iso eu digo que se alguén tivera que abdicar, pois moi probablemente fora Rubalcaba. Bueno, pero credes que debe abdicar o rei, como dicía onte Pera Navarro? Traía a colación Luís. Temos 4 minutos, así que pidovos unha resposta brevísima, brevísima. Hoxe coñecíamos unha nova intervención do rei prevista para o 3 de marzo, 3 meses despois desa protesta de cadeira. Sería complicado por dúas cuestións. Unha, porque xa temos bastantes líos como para meternos noutro, non? E nestes momentos o rei, os seus achaques, pero bueno, está ben de cabeza, é un valor, é unha marca para España, non? Pero en segundo lugar, entre outras cousas, porque non se regulou por lei orgánica o mecanismo das renuncias e das abdicacións que está previsto na Constitución. Entonces, pois a mellor era un problema nestes momentos a abdicación do rei. Aparte que introducir un fenómeno de incertidume nun momento que non lle convén precisamente a España. A ver, Javier, di que non convén, a ver, Xos Antón. Eu son republicano, entón a monarquía non... Tamén Pera Navarro, non? Non a entendo un sistema democrático, é dicir, é unha anomalía, non? E sobre todo a monarquía hereditaria, non? Pero, a ver, eu non teño claro que teña que abdicar ou non teña que abdicar. O que sí ten que haber é un compromiso forte por todas as formacións políticas para ver como salimos desto, non? E despois unha cousa que é moi importante. Eu penso que a Casa Real, independentemente do meu republicanismo, verdad? A Casa Real non anduvo rápida de reflexos en todo este proceso. É dicir, este proceso está deteriorando como nunca, verdad? E dun xeito grave todo o que é a monarquía, non? E incluso a gran figura, porque é certo que incluso moitos republicanos pois ven na figura do rei Juan Carlos pois unha persona que no seu momento pois foi importante para facer unha transición e para facer un xogo democrático neste país, non? Como unha figura relevante, non? Pero eu penso que aí fallaron os mecanismos de control. Pero quizás o rei non se quere marchar nestes momentos porque non quere pasar a historia con a imaxe ensombrecida cando pois a súa trayectoria en termos xerais pode calificarse de boa, non? Entonces, supoño que nestes momentos quere recuperar un pouco o pulso, o protagonismo e marcharse pois en lor de multitudes e non da maneira que se pode marchar se efectivamente agora renunciar a se abdica nestes momentos realmente a lectura é dun reconocemento de algo que se fixo mal e que el pois seguramente tamén se vai porque está implicado en todo este proceso, non? E tamén lle deixa Luís o marrón ao príncipe, non? Sí, bueno, eu se abdica agora, digo. Sí, se abdica agora, hai unha situación por resolver, unha situación complicada na Casa Real, polo caso Urdangarín, e entonces lle quedaría todo ese proceso que hai que pasar agora, lle quedaría nas mans do príncipe e iso podía incluso lastrar o seu inicio do seu reinado, non? Unha preguntiña, Sora Luís. Sí. Tú que eres xornalista e unha persona avispada nestes temas, verdad? Moitas gracias. Vostede non pensa que o caso Urdangarín xa non é o caso Urdangarín, é o caso da Casa Real? Está pasando, pola xente que está involucrada, pois, determinada xente de renombre ou abogado dentro da Casa Real. É que relación ten que haber, eu non sei se involucrada xudicialmente, pero relación, lóxicamente, na Casa Real, pois hai esas relacións profesionais entre eles e supoño que humanas tamén, despois de tantos anos, porque a Casa Real eu creo que é algo máis que un ministerio, onde hai uns funcionarios, é un ente un pouco distinto, non?
E eu creo que por eso, o que pasa é que están dando... A ver que pechamos. Non están dando boa imaxe en xeral, porque hai un detalle que é nimio e noutro momento non tiña importancia, pero o pasado fin de semana o príncipe estaba esquiando me parece que era en Candanxú, e la infanta Cristina e Urdangarín en Vaqueira. Eu creo que esas cousas tamén as tiñan que cuidar. Eu creo que aí falta alguén que teña un pouquiño de sentido común para poñer orden, non? Bueno, pois hoxe non dá tempo a seguir con este asunto, aínda que podíamos seguir, que está interesante, pero xa seguiremos co caso noso, o caso Urdangarín, noutro programa. Deixámoslo aquí, moitísimas grazas a Xos, a Antón, a Javier e a Luís por acompañarnos, como sempre, no Faladoiro. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Volvemos, xa saben, a semana que ven, con máis tertulia, máis análise aquí en Correo Televisión.